O Porto do Son foi, xunto co Concello de Ponteareas, o primeiro en solicitar formalmente o aumento da achega da Xunta ao servizo de axuda no fogar tralo acordo coa FEGAMP. Suporá un incremento do 50% na contía aportada polo Goberno autonómico, que no caso de Porto do Son implicará unha suba de 600.000 euros durante os 3 anos de vixencia do convenio, cun investimento total de máis de 2 millóns de euros. A conselleira de Política Social lembrou que os concellos teñen de prazo ata o 27 de abril para solicitar formalmente a actualización das contías, que se aplicará con carácter retroactivo dende o 1 de xaneiro deste ano. Esta non foi a única cuestión abordada por Fabiola García na súa xuntanza co alcalde sonense, Luís Oujo, posto que analizaron tamén os investimentos previstos na Escola Infantil da Galiña Azul. Política Social destinará preto de 50.000 euros á instalación dun novo sistema de climatización, a dotación de varios módulos de almacenaxe e a colocación dunha nova cancera no vestíbulo de entrada. Actuarase tamén no exterior do inmoble coa limpeza e pintado de fachadas.